Casi hai que empezar por orde cronolóxico, posto que mañá terá lugar a xuntanza do Consello Económico e Social e esta mañá o BNG e tamén a Asociación Comarcal de Empresarios tiñan sendas roldas de prensa. Na primeira, na do BNG, falábase precisamente da autovía dese Consello Económico e Social e do trazado. Para o BNG, a alternativa é buscar un trazado diferente. Que hai que planificar as infraestructuras con un mínimo de racionalidade e que teñen, en función do custe tanto económico como ambiental que estas infraestructuras teñen no territorio, pois hai que aplicarlle esa racionalidade para que cumplan os obxectivos e respondan ás necesidades que os territorios presentan non só no momento no que se planifican, senón que hai que facer unha previsión a medio e longo plazo para eses viais. Mais tamén tendo en conta que esas infraestructuras con un custe tan importante non se fan nun ano nin en dous, a non ser, evidentemente, que si se entendan como prioritarias e estratégicas, entón o goberno responsable da súa execución dote orzamentariamente pois nun exercicio ou dous o importe necesario para facelas realidade, pero, bueno, na estrada vemos que non é habitualmente o caso, neste caso, na ampliación ou na continuación da autovía Ramallosa no tramo Ramallosa a Estrada, pois tampouco é o obxectivo do actual goberno galego executala a curto plazo, xa que a maior parte do investimento que require calquera das opcións escollidas está previsto a partir do ano 2013, é dicir, que non é unha previsión de executala de maneira inmediata. Isto a nós tamén o que nos fai é entender que, dado que non se prevé a súa execución con carácter inmediato, non supón ningún retraso que se valoren de novo esas tres alternativas e mesmo que se valore unha cuarta opción, que nos entendemos que sería a máis acaída. Nos entendemos que esta proposta de trazado non responde a ningunha das necesidades que presenta o Concello da Estrada, non só a Vila da Estrada, de mellora da súa infraestructura de comunicación. As eivas fundamentais son que non resolve os problemas do tráfico pesado, que é o que xustifica realmente facer unha autovía, e o volume de tráfico de vehículos pequenos tamén, pero, bueno, non é o caso. O Concello da Estrada ten unha poboación de cerca de 22.000 habitantes e non todos se desprazan por esa vía. Entón, o problema principal que nos entendemos e polo que defendemos a continuación da autovía Santiago hasta a Estrada é para que responda a esa necesidade de tráfico pesado en relación co desenvolvemento que prevemos a curto prazo tras a aprobación do Plan Xeral de Solo Industrial Público en Toedo e o que tamén agardamos que sexa unha realidade que a cidade do Moble de Lagartóns. Como comentaba Raquel, insisto, de que haxa proxectos aquí na Estrada que veñan impostos e que a Estrada non teña nada que dicir. Nos defendemos a terceira opción de conexión directa co polígono, reúne esa condición, entroncaría coa variante futura da Estrada, entrelazaría os dous polígonos, tanto o polígono sectorial do Moble como o polígono de Toedo, en un enlace con Santiago, reuniría esas tres condicións e vamos seguir mantendo esa postura no Consello Económico e Social, e desde logo non compartimos con que se nos pechen tres opcións que, por moi ben estudadas que estean informadas, a Estrada terá algo que dicir, non é a postura que vamos a defender no Consello Económico e Social.